caro. New York, moi lonxe. Cancún, moi mainstream. E tamén Honolulu. A Coruña, moi visto. Ourense, moi O lunse menos lunse, ¿verdad? Escoitando a los Monolius Dub. do Río Miño. Vámonos ao Porto de Postureo. Puede ser un himno esto. Una foto na Ponte de Ferro. Vámonos ao Porto de Postureo. Ula, bons días. Hola, bos días, ¿Qué que tal? Pois moi ben, moi contento de estar aquí en Radio Líder. Soando na radio tema de Oporto. Pode ser o hit, dos hits. Sí, a ver, temos varios Hai moitos. varios one hit wonders. Hai, Pero eu creo que Porto, Candela, Morrer en Galicia, Veranito en Galicia, Veranito en Galicia creo que tamén, son uns sí, cuantos que temos sí. aí no repertorio, claro que sí. Bueno, benvido a esta casa. Gracias. Está de xira, está de recorrendo. Onte, Antonte, en Cambados. Estuvemos en Cambados cun sold out, todo vendido na sala Crazy Cray, a verdad que super contentos de todo o que nos está dando esta xira. Agora Santiago. Venres, sábado, Santiago, sala sonar. doble data, sí señor. Sábado todo vendido tamén e o Venres, pois, Así que es de encherse. casi. Bueno, a ver, Monolius, Sí, sabemos que é un grave problema que ten todo o mundo dende fai xa moitos anos, sí. Teñenos chamado de todo, como che comentaba antes, Manolius, Mondolius Pop, Mondolius. los Manolius, etcétera. Realmente é Monulius Dop. Tens que dar unha Monulius. Tens que dar unha entonación francesa Joder. e parece que sona mellor. a ver se- Monulius Dop. Así escrito, Monulius Dop. A ver se Exactamente. nos vamos aprendendo xa. Non ten nada que ver co francés, pero sí, se das unha entonación francesa parece que é máis Monulius Dop. Monulius Dop. Pero eso De onde ven? Si, sí, eso pregúntanoslo moito. Sí, Pois, claro, de onde ven? Pois eso ven da conxunción dos nosos nomes de Mon e Ula, xunto co grupo de Jack Black que se chamaba Tenacious D, non sei se coñeces. Sí. Entonces un día estábamos vendo a peli de Tenacious D, de Peak of Destiny, un peliculón de risas para que non queira ver, super recomendable. E aquela noite de 2012, pois foi cando formamos a banda, máis ben a banda foi cando formamos o nome. Collemos os nosos nomes. Primeiro, xurdiu o nome, despois xa ver que facemos. Exactamente. Vale. E así foi. E ata hoxe, isto era 2012. 2012, correcto. Unha proxección xira. Contame un pouco, en todos estes anos, que momentos hai especiais? Bueno, pois para min os momentos especiais son todos. Ter unha banda para min É especial. É especial, é xirar con colegas por toda Galicia, por parte de España, incluso chegamos a Xenebra. Para min é un éxito absoluto, Non fai moito brutal. tempo que colgástedes aí. Estamos aquí, bueno, cal foi a máis recente que colgástedes? Estamos en, pois debe ser Xenebra. Xenebra, sí, estuvemos, creo que foi, bueno, recente, foi o ano pasado, por carnavales. Tempo, por carnavales. Vale. Sí, xa temos ido unhas cuantas veces, fixemos moitos amigos alá dende a primeira vez que fomos, e a verdad que sempre nos chaman así habitualmente para ir a tocar, para ir a pinchar, para estar ali con eles simplemente, unha maravilla. Como definides a banda? Que concepto tedes? Cal é o vosso concepto? É que sabes que pasa, é un pouco difícil, porque sempre fixemos un pouco o que quixemos a nivel estilístico. Que pasa? Podemos facer unha balada, podemos facer unha canción rock, podemos facer unha canción electrónica. Bueno, sempre digo que Monulius Dop é unha ensalada mixta de moitas cousas. Entón é un pouco indefinible. Que pasa? Ningún grupo lle gusta dicir que nós non temos etiquetas, nós non somos totalmente distintos. En este caso, Monulius Dop é eso, totalmente distinto. Xa está. O pasades ben, Sí. Facedes que o pasemos ben, pero se vos nota en riba do escenario, que non sei se a forza de repetir e demais, pero que parece que é a primeira vosa actuación cada vez que vos vemos. Sí, a ver, realmente temos un bagaje de fai moitos anos. Antes de ter Monulius Dop tíamos outros proxectos. De feito, levamos do ano 2000 25 anos. 25 Bodas anos de prata. en riba dos escenarios. Entón sempre dicimos que se nós o pasamos ben, a xente vai pasar ben. E realmente, sí, temos uns días mellores e outros peores, pero sempre acabamos cun sorriso nos beizos. Ten que ser bonito disfrutar, que a xente cante as vosas cancións, que xa formen parte. Penso que para o artista debe ser das cousas máis
máis bonitas. Unha canción que nace, non sei, agora me conta, pero na intimidade e de repente, pero estas miles de persoas cantando aquí esta historia. Pois totalmente, Álvaro, totalmente. Indo viña pensando onte eso que a veces ainda non me creo que unha canción que escribín eu na miña casa, co meu puño en letra, que despois de un proceso de produción, de postproducción, de levala ao gran público, de subila ás redes, pois a xente este cantando esa canción que ti fixastes humildemente na túa casa. Para min é un éxito, pero brutal. Porque eso que compós principalmente. Sí, compoñemos entre os dous, pero sí, sí, Decirche a que canta Manolius Do, pois canta que imos a Portugal, canta en que chega o veranito a Galicia. Sí, tamén cantamos historias inventadas que nos pasan pola cabeza, non é todo. Hai novelería, entón, tamén. Exactamente, non é todo real tampouco, non son historias que nos pasan habitualmente. Tamén hai cousas que nos imaginamos que decimos, por que non plasmar isto nunha canción? Entonces, tanto Mon como eu, pois damos así voltas a cabeza e facemos as cancións deste xeito. Hai humor, hai ironía, hai retranca. Hai amor tamén. Non, pero hai conceptos que teñen que definen tamén a Manolius Dop, non? Sí. Hai risa, vamos a ver. Sí, sempre, inda que vexas que hai unha canción máis profunda, sempre hai un mensaxe en clave do humor, inda que este un pouco escondido. Outras veces está moi a flote, outras veces está máis escondido, pero sempre hai humor polo medio. Sea intelixente, sea absurdo, sea negro, sea azul ou amarillo. Hai algún, claro, por eso, que agora como que hai que recatarse absolutamente en todo. Ti cando estás escribindo, dis, mira, vou ter a opción produto... Cambiou moita historia, teño que dicir, é certo, sí, desde o 2012 que levamos compoñendo, pois sí que agora nestes últimos tempos temos que ter un autofiltro. Sí, sí, realmente sí. Pásanos a nós e pasa a moita xente, pero sí. Pasa a todos, seguro. Pero sí que tens que ter moito máis cuidado coa expresión, coa linguaxe. Coa expresión, co que escribes e cos límites do humor. Ainda que sexa irónico e ainda que se entenda, sí? Pensamos que sí, pensamos que sí, porque ocúrsenos moitas burradas que para nós non son burradas, pero decimos, hostia, se isto escoita algún grupo de xente, podese sentir pois ofendido ou non. Que tampouco se trata diso, non? Non queres ofender a ninguén, no, para nada. Ou sí, depende, ou sí, pero claro, é que tens que exprimir moito enseño para facelo ben realmente. É moi difícil. Facer humor, como dixen outro día, é algo moi serio. Sí, non é verdade, que penso que é do máis complicado. Facer chorar é moito máis sinxelo. É complicado. Isto é así. Sí, cada vez máis, porque cada vez autoexigímonos máis, facer máis letras con máis traballadas, como che dixen antes, con máis enxeño. É difícil, é difícil. Tedes sodes carne de directo. Gustabos ir guardando cousiñas, sinxelos, streamings, discos, ou sodes de directo e de ir compoñendo? Como presenta esas cancións? Sí, a ver, o que nos gusta é ensayar a antigua usanza, quedamos todo... Ensayas en Noia? Ensayamos en Noia. Sodes banda noiesa? Exactamente, e quedamos en Noia todos os xoves para ensayar a antigua usanza, como se fixo toda a vida. Sí. Claro, nesta xira de salas pois estamos preparando o directo, sin moitas máis parafernarias, realmente. Onde, estades este sábado, venres, sábado todo esgotado xa, sold out, o venres, aínda quedan algunhas, que por onde pasaredes máis? Así de memoria. Pois, sí, a ver, agora realmente estamos rematando a xira de salas, pois meterémonos na xira de verán, pero aínda non se poden desvelar algunhas datas. Pero entendo festas, festivais, verbenas, todo o que onde nos chamen, aí estamos totalmente disponibles. E ora nesta xira de salas, pois queda no Santiago esta doble fecha, e despois Vigo e Coruña. Xa estuvemos en Lugo, estuvemos en Melide, en Cambados, en Boiro, etc. Se vos quere, non? Así no conxunto. Sí, a verdade que estamos ¿no? Estamos Ou é unha zona fría en Galicia? Pois tiñamos unha zona fría que era Ourense. Tamén dixen, vamos a Ourense. Mira que de frío Ourense non se moito. Exactamente. E dixeron, que realmente, históricamente, non nos chaman moito para tocar en Ourense. Ourense, por Dios. E que pasou outro día? Fomos a Ourense, para sorpresa nosa, pois tamén fixemos outro sold out,
e vendemos todas as entradas no Café Cultural Auriense. E a verdade é que nos chamou moitísima atención, a xente estaba super animada, cantando as cancións de principio a fin, bueno, foi un festón, unha barbaridade, increíble. Cando saen as cancións? Eres dos que se sentan teño que sair algo ou non? É a canción a que te chama por dentro? A ver, hoxe en día, pois si, non temos a presión de ir sacando novo material, pero bueno, se queres estar na onda... Pois sempre quedar un pouquiño novo, non? Sempre tens que dar un pouquiño novo, tens que ir aí, pues, soltando píldoras antes de sacar o disco... bueno, ir traballando para que a xente vexa que hai movimento nas redes sociais, que tes que vas traballando, que vas tocando, e bueno, unha cousa, pois, aliméntase doutra. Unha canción, pois, aliméntase dun bolo, e ao revés, chamanche para tocar, se faz bolos, se sacas cancións tamén, e o que queremos realmente con este negocio, pois, tocar, en onde máis sitios mellor. En galego, lingua galega, isto alguén pode entender que pecha a proxección dunha banda, dun grupo, ou nada que ver? A ver, nós contamos en galego porque foi o que, bueno, é a nosa lingua materna, é onde nos sentimos cómodos, pero bueno, falamos o noso gallego da costa. O galego normalizado, exactamente, o noso galego normalizado, non normativo, pero é o que sabemos falar. Encantados de facelo en esta canle. E hai un oco, non? Porque estamos vendo como o galego está de moda, o decía por aquí outro día, non sei se foi Filloas, tamén un artista destes emerxentes, de que o galego está de moda, de que moitos festivais apostan tamén por ter o galego presente, se se dá a circunstancia, o galego gañando premios cinematográficos, vamos, que o galego parece que está vivindo o tradi, que está cunha efervescencia absoluta. Totalmente. Eso eu creo que é bo para o idioma, nunha época que se di que o galego está desaparecendo das aulas, das escolas, que a xuventú, os nenos pequenos non falan en galego, bueno, pois eu creo que isto pois axuda a que esos nenos que non falan en galego pois escoiten música en galego e lle collan o amor ao idioma, pois penso que é super importante realmente. Cando chega o veranito a Galicia? Cando é oficialmente? Pois creo que é o 21 de xuño. Cando chega o verán a Galicia. Estamos en orde co resto, non hai... Exactamente. Bueno, pois o veranito chegará cando cheguen os festivales, cando chegue o calor, cando chegue o bo rollo, a boa onda, a boa vibra, e aí, bueno, pois un día como hoxe, mira ti, que fai un día... Ni tan mal. Un día espléndido para disfrutar do veranito en Galicia, inda que non sea a temporada estival aínda. Canto hai que non vas ao Porto? Pois mira, vouche contar. Fun a celebrar o día de fin de ano ao Porto. Por primeira vez na vida. Pasaches o fin de ano ali, Pasei o fin de... no 2025 no Porto. Exactamente. Na Ponte, todo por aí. Unha hora máis tarde que vos. Mírate. E flipei ca cantidad de xente que había ali en o Porto. Fomos a plaza do Concello e había ali, pero miles e miles de persoas celebrando... Como se celebra ali? Pues, ali non hai uvas, nin claro, historia, claro, ¿no? Nada, ali fan unha cuenta... Cuenta atrás. Chegamos ali ás 12 da noite, 12 menos 5, estuvamos esperándose un pouco, escoitamos un speaker, que había un escenario ali na Plaza do Concello, empezou unha conta regresiva, 5, 4, 3, 2, 1... foguetes, artificio, ninguén dixo nada, ni mu, todo Dios, feliz ano, había moita xente de Galicia, de España, tal, e tamén fliparon co sistema. Bueno, foi así, nin uvas, nin bicos, nin nada, contra regresiva, foguetes durante media hora, e fora. Ninguna presentadora ali co traxe, nada. Mira que temos parafernalia aquí tamén. Nada. Aquí igual demais, igual... Pois non sei, sabes, as tradicións como cambian dun lado para outro. Pasei en Oporto unha noite de San Xoán. É moi chulo. Sí, non? Moi chulo, tamén recomendable. Eu collote o de fin de ano, pero a noite de San Xoán en Oporto tamén é moi chulo. Pois... unhas candeas ali na zona do río, moi interesante. Pois sí. Había, a ver, a min Oporto é unha cidade que me encanta. Visito creo que unha vez, como moito, cada 2 anos. Hai temática, claro, é recurrente. Claro. Estamos vendo que é recurrente. Totalmente. Ti non sabes a de historias que nos chegan etiquetadas a Instagram de aquí en o Porto de Postureo, pero moitísima xente que vai ao Porto. É sempre, sí, total. Sempre se acordan de vos.
A ver, non sei se todo o mundo que vai a Porto Tendencia. se vai a... Pero moitos sí, sempre chegan así Aquí do Porto en de Semana Postura. Santa, ou na Ponte de Constitución, cando hai así algunhas pequenas vacacións que a xente se vai para o Porto, daí naceu o tema tamén, sabes? Pero ahora sí, ahora inda por riba e etiquétanos. Bueno, e tedes un show moi moldeable, porque se ven é certo que estades dende verbenas, festas de toda índole en aldeas varias, ata grandes festivais, no Festival da Luz, por exemplo, que xa estes 4 ou 5 veces. Eu vos vin ali por primeira vez no meu regreso das Canarias. Joder, que divertido, que ben se pasa, non se meten con ninguén. Diversión pura e dura. Metedes a xente no xogo de actuación, coreografías varias. A verdade é que dende aquela, bueno, escribino mal en Instagram, pero apareceume e vos sigo a pista, tío, que facer esas cousas moi ben. Pois alégrame que o penses así, porque, bueno, é un pouco que queremos facer, non? Xa, bueno, é o que che dixen antes, temos 15 anos de bagaje, entonces, bueno, pues vas moldeando o show, vas vendo o que funciona, o que non funciona rexéitalo, o que funciona valo engadindo, máis, bueno, creo que sí, que temos un show bastante divertido e bastante interactivo, sobre todo. Que te acompaña na banda? Sodes sempre, hubo algún cambio aí, mudou moito? No, de momento non. Non? De momento non. Cando temos o formato banda e o formato trío, claro. Cando alguén da banda non... Cando falla alguén, pois temos sempre algún sustituto, sin problema ningún. Hai monolios para rato, entón. Claro que sí. Mentres haxa festas e a xente o quera pasar ben e haxe sentido de humor e tal. Capítulo xa última, featurings, colaboracións. Pois a verdade é que non somos moito de colaboracións. Non, si temos algunha colabo, tal, que cando nos chaman para facer algunha colabo, pois evidentemente non dicimos que non a ninguén. Pero O sea, non propoñedes, sodes máis de se vos chega algo, estudialo. Exactamente, sí. Non temos proposto moito, realmente. Noso comemos, noso guisamos. Vale. Ou ao revés, noso guisamos, noso comemos. Sábado todo esgotado, na Sala Sonar, un sitio que tamén que mima a música en directo. Mandamos un saúdo a Suso e a súa xerencia actual. Para o venres quedan, nada, me dicías que podemos estar dicindo que sí, pero xa non, o sea, que non, bueno, a ver, que non espere moito a xente. No, que non espere moito a xente, que xa saben que despois a última hora veñen as prisas. Ainda hai entradas, pero, como digo os italianos, ma non tropo. Cuidado. Ula, que graciñas por vir, tío, que vaya ben, que nos vemos o venres ou o sábado. Eu teño cita ali, non sei que día dos vou, e que conseguimos a pista. Pois ali nos veremos e gracias por invitarme. Graciñas. Ula, francés, ¿no? Monulius do. Monulius do. Bueno, eso é máis portugués. Gracias. A ti.